O impulso do sector pesqueiro e de toda a cadea que supón o complexo Mar Industria é unha das prioridades da Consellería do Mar, apoiando o crecemento deste tecido empresarial que supón máis do 5% do Produto Interior Bruto de Galicia. Temos que facer todo o posible e o vamos facer desde a Consellería do Mar, que ao fin e ao cabo é a Consellería de todas as mulleres e de todos os homes que viven do mar de Galicia. Esta Consellería non teria ningún sentido sin todas as persoas que conforman todo o complexo do mar, desde os extractores, desde os transformadores, desde empresas auxiliares ou empresas que, en este caso, presentan outros artículos fundamentales para o mundo da pesca e do marisqueo. Por lo tanto, eu creo que nós vamos a poñer todo o que esteña da nosa parte para que realmente Galicia siga sendo un referente no mundo do mar. Ese 5% do Produto Interior Bruto que sempre decimos que é realmente dentro da economía galega, pero ten unhas raíces enormes e esas raíces esténdense por todo o noso litoral. Mostra deste compromiso foi a visita realizada esta mañá ás instalacións de Rotogal no polígono boirense de Espiñeira, onde tivo ocasión de coñecer a actividade do grupo empresarial dedicado á fabricación de contedores, envases e outros materiais destinados en gran medida a abastecer o sector pesqueiro. Intentaremos enseñarlle as instalacións de Rotogal, as de JJ Chicolino e as de Envases de Galicia. E, bueno, espero que lle guste o que estamos aquí fabricando e producindo para o sector gallego, nacional e internacional. Ademais, o esforzo que tanto empresas como a Xunta de Galicia están a realizar para reflotar o sector nun ano especialmente malo para a pesca, o conselleiro apela á implicación do resto das administracións e volve demandar ante o Goberno Central a baixada do IBE para o peixe co fin de fomentar o seu consumo.